No ano 1983, un grupo de migrantes galegos decidiron fundar unha asociación de amigos e familia. Era unha forma de ter a nosa terriña cerca e poder impartir a enseñanza e a tradición no noreste do mapa español, en Cataluña. Airiños cumple este ano 4 décadas. Nestes 40 anos de historia, Airiños impulsou un feixe de actividades dentro da humildade, ano tras ano, e de maneira ininterrumpida celebramos este aniversario que xa é un clásico na diáspora galega de Cataluña. Airiños viviu moito dende o seu inicio. Dende fai 40 anos, Airiños é fogar, cultura, tradición e familia. Este ano é moi especial para todos os que formamos parte da súa historia. Airiños cumple este ano 4 décadas. 4 décadas impartindo a enseñanza e tradición en Cataluña. E non podemos esquecer a todos vos, todos os que formades parte da súa historia. Por iso, quixemos agradecer tantos anos de traballo e dedicación por parte dos socios, amigos e alumnos, e desexar unha longa vida a Airiños. Parabéns a todos.